é que a día de hoxe, polo menos por a información que nos transmitiron, na comunidade de agua dicen que nadie se reúne con eles. Iso foi a información que nos transmitiron. O mesmo pasou ca comunidade de Montes, é dicir, tuveron dúas reunións onde lle dixeron que había un interese en adquirir os seus terrenos, pero nadie lle comentou cal iba a ser o proxecto que se iba a facer encima, nin moito menos. Entón, o que pedimos é que da documentación que dispoña o Concello se lle transmita tanto a comunidade de Montes de Tameiga como a comunidades de augas de Pereiras e Tameiga, que resulten afectadas, que o Concello se reúna con eles. Xa sei que me van a decir que o proxecto non é do Concello, que é do Club Celta de Vigo, pero se algún día, é dicir, ese proxecto vai adiante, se algún día ese proxecto vai adiante, vai a ser o Concello que teña que expropiar. Entón, como é o Concello a parte interesada, terá que, digo que, polo menos, por unha cuestión de respeto, porse en contacto con estas cosas afectadas. É iso que pedimos, que se poña en contacto con eles e que se lle entregue a documentación da que o Concello dispoña, ou polo menos que se lle facilite a súa traballo. Nos consta que ese proxecto donde intervén Roberto Abás, ese proxecto que fai para controlar se vai haber unha afección ás traídas de aguas, o pediu a comunidade de Montes de Tameiga. O que pasa é que non sei hasta que punto pode facer ese informe sobre as traídas de aguas de Pereiras cando nos consta, porque así non lo comentaron, que con eles non trataron absolutamente para nada. Pero bueno, iso son as palabras que nos comentaron, non? Entonces, o que pedimos é que o máximo que se lle reciba as traídas as directivas das traídas de agua, que por suposto se debe facer, se debería facer antes, sobre todo para manter a súa tranquilidade, a tranquilidade deles e dos vecinos, é que se cree unha comisión de seguimento, é dicir, deste proxecto onde interveñan grupos municipales, pero ademais tamén as directivas afectadas. Falamos das directivas das comunidades de Montes, das Rúas, e as directivas das traídas de agua tamén que estén afectadas. Entendemos que esa mesa debe estar todos xuntos. E a información que se entregue, que se dé en bloque. Entonces, se ten a ver facer esa comisión de seguimento e traer a esas personas, para nós sería un avance moi importante para garantir que ese proxecto responda ás necesidades de todos e que non se converta nun proxecto a medias onde despois parte dos vecinos ou parte que son afectados porque non se llegará a ter servicios de agua ou demais.